proxecto surxe polo cambio da medicina nos últimos 30 anos e tamén polo cambio na demografía. Cada vez temos nos hospitais a persoas máis maiores e con máis problemas crónicos. Bueno, a proposta consiste simplemente en facer unha valoración integral e continuada do paciente crónico, creando ou desenvolvendo fórmulas alternativas para a hospitalización convencional, favorecendo o tratamento ambulatorio destes pacientes, de alguna forma, fórmulas alternativas, como é especialmente a hospitalización domiciliaria, o ADO. Bueno, aquí a clave é a valoración integral destes pacientes, dos pacientes crónicos complexos, atención compartida, compartida con primaria, sempre con protagonismo de primaria. Nos imos empezar con este proxecto, de feito estamos empezando aquí na área sanitaria de Santiago. Dende logo, se este proxecto vai ben, pensamos que sí, estamos convencidos de que así será, pues pode se desenvolver no resto de Galicia.